sobre isto das 2:30, na que xa se remata o colexio, vas a buscar o bus, vou buscar o bus como sempre, que sempre é moi puntual, e vexo que sobre as 3:10 isto que non chega. Eu sempre o collo para ir a comer a casa dos meus avós. Despois chegou o autobús e, de repente, cada vez indo máis lento, párase a 3 paradas antes da que me toca baixar. Empeza a botar un cheiro. Pois ese cheiro era lume que estaba botando por atrás. O condutor baixa cun extintor na man e abre todas as portas. Eu, de tanto fume que saía, non era nin capaz casi de ver a porta onde estaba. Todos saímos correndo e vemos que o autobús está empezando a prender lume. Aquelo non era como a típica película que aparecen nenos e mulleres que saen todos a vez. Non, eso era quen saíra antes era o que tiña máis sorte. Pois vemos que empezan a chamar os bombeiros e que veñen a apagalo. Dende ese día, eu xa prefiro ir andando ou que me veñan a buscar nos meus pais por si pasa algo que non sexa unha experiencia como esa. Bueno, pois agora vou vos contar outra movida que me pasou indo coa bicicleta. Ai, aquí chegou o meu irmán. Eu, cando era pequecho, solía veranear en Portosín. Daquela, meu pai coñecía un amigo que tiña unha piragua. Ocurriuselle a idea de ir probala ao porto. Nos tiñamos unha barca neumática de 8 cabalos e ocurriusenos a idea de atar o kayak á barca e empezar a empurrar dela, a ver que pasaba. Todo iba ben, eu iba montado sobre o kayak, a piragua, e desta que veu unha ola. O kayak deuseme da volta. No momento que caí no mar, meu pai ainda seguía turrando no motor da neumática. Non sei, tendín a coller aire e non soltalo, pero ao momento sentía moitas cousas pasar. Non recordo moito ese momento, pero o que si recordo é que o mar, recordo o fondo do mar e o negro do mar. Pasaron uns segundos, bueno, que para min foron largos. El e máis o amigo deronse conta de que estaba sumerxido. E o amigo veu nadando por min. Sacoume, deume a volta e xa puiden respirar. É algo que, cando penso agora, digo, bueno, puiden morrer, pero aquí sigo. E aínda que, non sei, que caín, que casi morro, eu sigo indo ao mar, á montaña, eu vou a onde podo, porque a vida ao final é eso, pasalo ben, disfrutar, e, bueno, un pouco de adrenalina de por medio.